21 días co galego é un programa de dinamización lingüística que nace para que o alumnado fale máis o galego e perfeccione o seu uso dentro e fora das aulas e que, alén diso, analice a súa relación coa nosa lingua para ver cal é o lugar que ocupa ou pode ocupar na súa vida. No CEIP, Irmáns Villar levan xa varios días traballando. Todos os días temos que entrar no blogue de 21 días co galego, onde colgan distintos vídeos os 10 centros que participan na edición deste curso. Cada centro ten que elaborar un vídeo sobre unha temática determinada e despois pon actividades para cada ciclo e facémolas. Entón, todas as mañás ao chegar, o primeiro que facemos é abrir ese blogue, facer as actividades que nos propoñen e despois a maiores temos actividades lúdicas, xogos, etcétera, etcétera. O programa ten chegado ao alumnado con idades comprendidas entre os 3 e os 18 anos de toda Galicia. Eles comprometéronse co seu profesorado a falar soamente en galego os 24 horas do día durante os 21 días que dura o programa, dentro e fora dos centros de ensino, dentro das súas posibilidades por idade. Os maiores participan moito, fan cuñas o mellor para vídeos para a radio, para participar no programa Galicia por diante, elaboran vídeos educativos que non teñen que ver coa asignatura de lingua galega en si mesmo, por exemplo, de ciencias naturais, de ciencias sociais, etcétera, etcétera. Creo que están pasando realmente ben e intentamos que se conciencien da importancia de manter viva a nosa lingua, de falar galego, de que lle digan aos seus pais que falen galego. Hoxe a mañá atopeime cun pai precisamente que me di, bueno, a veces olvídome, pero eu procuro falalo. Bueno, entón, se xa conseguimos que se conciencia a xente de que a nosa lingua non pode morrer, con isto dámonos por satisfeitos. A súa singularidade reside na vontade de implicar os rapaces e rapazas durante un tempo determinado en todas as facetas da súa vida, na procura de que o galego sexa a lingua normal de uso en todos os ámbitos, en levar a aula e a rúa a aula, fuxindo do estudio máis académico. Os 21 días o galego temos que estar no cole e na casa 21 días falando galego. E que actividades facedes? Pois, por exemplo, facemos un debate, cancións e moitas cousas. Entre esas actividades mesmos foron quen de lanzar o seu propio programa de televisión. Iago, ti fas música urbana, como encaixa o galego nese mundo? Ao principio pensaba que non cadraba, pero un día escribín un tema en galego e foi como abrir unha porta. A xente conectou. O galego ten ritmo, ten forza. Unha palabra túa faime enamorar, pois iso pasa cando rimas en galego. Xorde co ánimo de compartir a ilusión por conservar, recuperar e crear falantes que vivan o galego como a unha lingua a medrar chea de posibilidades. E o máis importante é isto. Si, agora falo cos meus pais e na clase máis, si. Cada vez falo máis e falo con máis soltura.